A Xunta de Goberno da Deputación mobilizou 647.000 euros, dos que 431.000 foron destinados á cooperación cos municipios da Veiga, Carballeda de Avia, Cenlle, Chandrexa de Queixa, Cortegada, Taboadela e Viana do Bolo. No ámbito da cooperación con entidades, pois ver que cooperamos con moitísimas entidades. Por exemplo, co Casino do Barco, que leva 20.000 euros para obras. Froito, por exemplo, das visitas e da relación que temos por toda a provincia, e sinaladamente ca comarca de Valdeorras, chegas a contacto con entidades que están sobre o terreno, non? E eu nunha entrevista que tuve ca directiva do Casino do Barco, que aglutina centros de socios no barco, que é unha institución moi importante, pois nos pediron axuda para unhas pequenas obras que teñen que acometer e así acometemos. Tamén cos concellos dos municipios da comarca de Ourense, que aglutinan tamén importantes concellos do entorno da comarca. Na mesma sesión da Xunta de Goberno aprobáronse os prezos públicos de dous servizos prestados pola Deputación: as escolas deportivas de verán e os ecobarcos para rutas turístico-fluviais nos encoros de Castrelo de Miño, Frieira e As Conchas. Tamén foron aprobadas as bases e convocatoria para a realización de festivais, ciclos, mostras ou actividades análogas. E por último, resolvéronse as axudas para deportistas individuais, liña de subvencións dotada con 40.000 euros.